A que ninguén entre na miña casa sen permiso. A que ninguén me insulte nin diga mentiras sobre mí. Teño dereito a pensar. Teño dereito a ir a onde queira, abandonar o país no que estou e a retornar ao meu país de nacemento. Teño dereito a pensar e crer no que queira. Podo escoller a miña visión e crenzas e manifestar. Teño dereito a pensar o que queira e a informarme da opinión de outras persoas. Teño dereito a reunirme con outras persoas en paz. Ninguén pode obrigarme a asociarme a ningún colectivo se eu non quero. Teño dereito a aprender. A educación debe aprendernos que somos libres e que debemos tratar con respeto ás persoas que a nacen. Teño dereito a estar san e a recibir cuidados cando enfermo. Son libre e teño dereito a conseguir